Halebi samahal biranda bagana takhamu sidara. Halebi samahal biranda bagana takhamu sidara. A voz que escoitábamos é a da nosa compañeira Fatma, que lembra esta canción que lle cantaba a súa avoa de pequena no seu Senegal natal. Bo día a todas e todos. Hoxe, desde Oies Ramón Cabanillas, o alumnado de primeiro e de cuarto da ESO presentámosvos o Xardín da Memoria. Eu chamome Samuel e a voz que nos acompaña é a da miña compañeira Nuria. Bo día, Nuria. De que vai tratar o Xardín da Memoria? Bo día, Samuel. Hoxe imos facer un programa especial, un programa interxeracional sobre os recordos, a música e o coidado dos nosos maiores. Samuel, ti coñeces o significado da palabra recordar? Non, pero seguro que non lo explicas. Recordar vén do latín, da unión de re, que significa volver a pasar, e de cordis, que significa corazón. Polo tanto, é volver a pasar polo corazón. E por iso é máis fácil recordar todo iso que nos volve a emocionar. Grazas, Nuria. Que bonito significado. Iniciamos daquela o noso programa O Xardín da Memoria. Quedadevos con nós. Haberá entrevistas, noticias, música e conexións moi especiais. Comezamos. Teño 93. Gracias a Dios, Claro. estou por aquí. As palabras que escoitamos son as de Inocencia, unha muller de 93 anos que todos os días acoda lembranzas, un dos centros de día do noso concello. Alí atópanse os nosos reporteiros e reporteiras, cos que imos conectar. Bo día, Marcos. Con quen vos atopades? Ola, bo día. Estamos no Centro Lembranzas, con moitos amigos e amigas que iredes escoitando. As súas coidadoras son Carolina, Raquel, Marta, Andrea e Fabiana. Mais para abrir boca, imos presentarvos a María, que ven con frecuencia ao centro de día. A ver, dille como te chamas a esta xente, María. María. Que máis? Diz. Muy bien. Mira cuántos chicos jóvenes hai aquí hoy. Mira, non ves niños, mira, chicos, adolescentes. Ya veo, ya. Hola María e hola a todas e todos os nosos amigos e amigas do Centro Lembranzas. Moitas grazas. Non anaquiño retomaremos a conexión. Pasamos agora coa sección Noticias. Nesta sección contamos coa nosa compañeira Alba. Alba, de que nos vas falar? Desta vez, imos destacar unha noticia que fala dun proxecto xenuinamente galego, The Mind Guardian, un videoxogo desenvolto pola Universidade de Vigo e o Grupo de Neurociencia Translacional do Instituto de Investigación Sanitaria Galicia Sur, en colaboración coa empresa Samsung. En principio, remitímonos á experiencia de Paz Rei Duarte, unha muller de 73 anos e natural de Vigo. Non é? En efecto, Paz descubriu a aplicación de Mind Guardian, a cal non ofrece un diagnóstico médico como tal, senón que utiliza 3 xogos e técnicas de inteligencia artificial para examinar o usuario e, a partir da información recollida durante as diferentes probas, clasifícalo como alguén con posible deterioro cognitivo ou sen el. E como se pode acceder a tal aplicación? É gratuita? Sí, buscas a aplicación de Mind Guardian. En efecto, é gratuita e recomendada para maiores de 55 anos. E como acabou a historia de Paz? Pois a aplicación identificou a Paz como persoa de risco e agora manexa 2 opcións, consultar un experto para que lle faga un diagnóstico máis a fondo e confirmar a advertencia ou esperar 6 meses e repetir as probas dentro da app para ver que resultados lle ofrece. Lembramos entón que The Mind Guardian é só un instrumento de cribado e desde aquí recomendamos o necesario asesoramento dun profesional médico. Grazas, Alba, pola túa chega. De nada, Marcelo, un placer. Continuamos xogando no noso Xardín da Memoria. Damos paso aos nosos compañeiros e amigas. Conectamos agora con Uxía e Marcelo, que están con Alba, da Asociación de Familiares con Enfermos de Alzheimer e que nos van a falar do poder da música en relación coa memoria. Imos aló entón. Conectamos en pleno directo coa biblioteca do centro. O poder da música é incuestionable e por iso forma parte esencial do noso proxecto O Xardín da Memoria. A continuación, imos falar dos efectos positivos que ten na nosa memoria. E para nos axudar, contamos coa presenza de Alba, de Afasal. Ola, Alba. Grazas por nos dedicar estes minutiños. Antes de nada, que é a Afasal? Para os nosos ouvintes, a que se dedica?
Ola, pois moitas grazas a vos por este momento. A FASAL é a Asociación de Familiares con Enfermos de Alzheimer e outras demencias da Vila García, pero tamén prestamos servicio en todo Salés. Pois adicámonos a prestar, como xa dixen, atención ás persoas que teñen Alzheimer e outras demencias, porque hai outras demencias aparte do Alzheimer, que despois falaremos delas, e asesorar as familias, acompañalos no momento desde o diagnóstico hasta todo o proceso da enfermidade de Alzheimer. Que é o que faz en concreto? Bueno, pois en concreto, a ver, como vos diría eu, son traballadora social, pero digamos que son rapaza para todo, non? A ver, a miña función principal é a de cando hai un momento de un diagnóstico de Alzheimer ou outras demencias, pois acompañar a familia, acollelos, prestarlle pois todo o servicio tanto de apoio como de asesoramento do que poden facer neses momentos, facer un plan de intervención para o familiar e as familias. Despois, pois somos un equipo, non hai só unha persona que se dedique a unha soa cousa, entón facemos un pouco de todo, desde apoio terapéutico, talleres de estimulación para persoas con Alzheimer, acompañalos, bailar con eles, ir ao baño, facemos un pouquiño de todo, fago un pouquiño de todo tamén. De feito, son moitas as persoas enfermas de Alzheimer que recordan letras e cancións da súa xuventude e, por desgraza, non o nome dos seus fillos. Xa sabías do valor terapéutico para activar os recordos? Pois a verdade é que a música é unha ferramenta maravillosa. E non só no Alzheimer, en toda a nosa vida, non? É algo que nos acompaña, pero no Alzheimer ten unha cousa maravillosa que pode evocar recordos, que pode facer que o ánimo da persoa poida cambiar nun momento determinado. Entón, si é verdad que hai persoas que, por desgracia, xa nos acordan dos nomes dos seus familiares ou demais, pero, curiosamente, si poden cantarnos unha canción de cabo a rabo, non? Iso é o bo que ten a música, poder facer eso. Coñeces o proxecto Live Soundtrack, a música da miña vida? Foron 11 estudantes de primeiro de BAC da Fundación Pascual Maragall. Deseñaron e desenvolveron unha intervención para mellorar o estado emocional e conductal das persoas con Alzheimer, mesmo a súa calidade de vida e as dos seus familiares. Que outros aspectos, alén da música e os seus efectos, podemos mellorar para atender a saúde dos nosos maiores con Alzheimer? Bueno, pois o primeiro sí que coñezo ese maravilloso proxecto que fan da Fundación Pascual Maragall, un dos moitos proxectos que fan e que vos invito a coñecer, que hai máis de un. Si aí demostraron que a música é unha ferramenta fundamental para tratar os problemas de conduta, sobre todo que se presentan nas persoas con Alzheimer e outras demencias, e a música pode calmalos. Hai unha serie de músicas adaptadas ás persoas, non? Esa música que acompaña o proceso vital dunha persona que si ten ese valor terapéutico maravilloso para as persoas. Con respecto ao que máis podemos facer, importantísimo cando hai un problema de Alzheimer ou outras demencias, é a rutina. Non só funciona no Alzheimer, é unha cousa fundamental nas nosas vidas, en cada un, sobre todo cando hai algún tipo de enfermidade. Ter as mesmas rutinas, as mesmas pautas, eso vai axudar moitísimo. O afecto cara a persona, o Alzheimer borra pois a memoria, pero os sentimentos sempre van a estar aí, entón é importantísimo traballar ese afecto, traballar ese acompañamento, é un pouquiño eso, non? O das rutinas, sí que me gustaría decir que é unha das cousas que mellor funcionan. Nos investigamos e atopamos datos tan curiosos como estes. Vivimos nun dos países máis avellentados do mundo. Segundo o Instituto Nacional de Estatística, no 2024 a poboación de 65 anos ou máis representaba o 20,4% do total no noso país. Cada vez aumenta máis a esperanza de vida, polo que a miúdo máis persoas padecen Alzheimer ou outras enfermidades degenerativas que afectan a memoria. As emocións son un pilar fundamental para a memoria. O que nos emociona axúdanos a recuperar os nosos recordos. Por este motivo, cada vez utilízase máis a musicoterapia coas persoas con Alzheimer.
A música axúdalle a lembrar a través das emocións que lles provoca, ademais de reducir a ansiedade e mellorar o seu estado de ánimo. Hoxe en día, cando non sabemos algo, o buscamos en Google, pero antes da invención da internet preguntabas ás persoas maiores por ter máis experiencia. Todos e todas temos unha banda sonora da nosa vida. Nós ainda somos moi novos e novas, mais a música ten unha vinculación emocional cos nosos recordos e vivencias. Uns recordos cos que imos xogar no noso xardín, o xardín da memoria. Grazas pola túa visita, Alba. Nesta viaxe a través da memoria e da música, conectamos de novo cos nosos reporteiros e reporteiras no Centro de Día Lembranzas. Ola, compañeiras e compañeiros! Como ides por aí cos nosos amigos e amigas? Estamos agora con Eva, quen a parte da canción de Eva María se fue, lembra perfectamente nada máis e nada menos que o himno galego. Eva, cando queiras. Na costa decente, o rayo transparente do trácido lugar. Que maravilla, Eva. Os nosos parabéns. Quen é a máis veterana das nosas amigas? Pois debe de ser Inocencia, que nos estaba a contar como ia a lavar o río en plena posguerra. Inocencia, ti foches algunha vez a lavar o río? Montes, eu estaba outra cerquiña do río. Estou do lado do Baiondo, de cerca, moi cerca. O río, no grande ia sempre. Porque antes secaban as fontes, a mina, o pozo. Sí. Entonces, sí, había que lavar. E onde lavabas? Lavabas no río Grande. Un lavador. No río de ese río que hai por aí. Pois que vai da miña casa. Peregrina tamén quere recordarnos o que levaban na cabeza. A bañeira coa roupa e por o río. Eu sendo chavala teño ali cerca. Agora estou en Cambado, pero antes era lá de Beira, San Salvador. Vostede, Inocencia, foi unha nena da posguerra? Sí, unha nena, na fin daquela corda fora. Demais, teño... Cantos anos tes? Dille cantos anos tes? Teño 93. E cando casou, quen mandaba? Os homes ou as mulleres? Os homes. Na súa tamén? Na súa casa tamén mandaban os homes? Bueno... Aí a cousa xa. E vostede, foi á escola? Moi pouquiño. Era o tempo da guerra, xa non había escola. Non había... Pero algo fostes á escola. A escola, pero moi pouco, Eu moi pouco. Eu non sei nada de... Sí que sabes. Non, eu que aprendí así do lado, demais a escola nada. Non había. Ali na miña parroquia non había escola. Era tempo da guerra, non había escola. Ían menos os rapaces que as rapazas á escola? Sí, algo, sí. As rapazas sirvían de calquera forma, pero os rapazes a xente parábase un pouco cos homes, porque os homes que tiñan que ir ao servicio, tiñan que eso. Falamos agora con José, que foi agricultor, aficionado á pintura e que lle gustaba moito Antonio Molina. José, vostede foi ao servicio militar? Era solteira, fillo de solteira, e solteira cuidou de súa nai. Claro, antiguamente, si eras fillo de solteira, pois non ibas, podías brincar do servicio militar, sí. A que xogabades de pequenos? Maruja, ti que xogabas de pequena? Eu sola facía un estrago no horto. A pincanela. Nada, non jugaste a nada. Era unha corda que cortas arriba e despois, con unha tabliña, e outra máis fina aquí para apoiar. E eu dalle os pés chegaban ao tellado. É un columpio, a pincanela. É un columpio. Ai, mira, non sabía. Unha corda, pero eu miraba a ver se tiña algún nudo, se me rompía, caía abaixo. Eu sempre mirando por nudos, e bueno, xa me partí. Como era a comida na vosa casa?
Había alguna receita especial que recordades? Comíamos o que podía. Nos aldeas ainda se comía. Era piorno así nos cuerpos. Matábase o porco, que había futuro. Que non traballaban, por exemplo, ali puñamos patacas, problemas, máis que hoxe. Ten todo o monte, xa temos todo o monte. E pan de millo, non facíades pan de millo? Pan de millo. Aquelas boliñas. Como era, é mal cocido hasta todo. Había de... que tiña pan de millo, tiña moito. Despois da guerra, unha fábrica terrible. Como vos comunicabades con familiares ou amigos que vivían lonxe? Como? Como vos comunicabades con os familiares ou os amigos que vivían lonxe? Se mandabas unha carta mellor e tardaba en chegar. Que música ou cancións lembras con cariño da tua mocidade? Ou algún cantante de cando ti eras xoven? Deixa que paso. Joselito. Carmen, ti agora sabes unha canción? O algún cantante que che guste? Sí, que el otro día estuvimos hablando de dos cantantes que estaban en un grupo, el dúo Dinamo. Vale, cantaron. E como se chamaban, Carmen, que dixeches o nombre? Como se chamaban? Manolo e Ramón. E ti, Peregrina? Eu gustame moito as mexicanas. As mexicanas. As rancheras, a Peregrina gustan as rancheras. Era o que, cando pusía o tal, era poñía na radio. Algún así concreto, algún cantante? A ver, non me acordo o nome. Unha española que cantaba rancheras, que se chamaba Rocío. Rocío Durcal. Moito, de verdad. A ver, Eva, ¿cuál es tu canción preferida? A ver. ¿Cómo es? Eva María se fue. Eva María. Se fue buscando solo la playa. Zumbando calle de piel, sin bikini se raya. Ella me marchó y ella me dejó en estado de urgencia. De mano de urgencia, Eva María se fue. ¡Muy bien! A Mari Carmen gustábanlle mocedades, que eran vascos como a ela. Sí, son vascos. Como tú. Como yo. Sí. E tamén hai outro que me gusta moito, que se chama Nino Bravo. Moi ben. E despois hai outras que vos gustan moito, que son as cancións galegas. A Rianxeira. Ana Quiro. Que canción che gustaba a ti, José? Cal che gusta a ti? Moitos. Cal, José? E aquí poñedes música. Creemos que con Alexa. É a que lle decimos todos os días, Alexa, pon música. Pois é isto. Falaslle e contesta. E ata aquí remata a nosa visita ao Centro de Día Lembranzas. Queremos darlle as grazas a Eva, Evaristo, Maruja, José, María, Peregrina e Inocencia por compartir con nós esos recordos. Dos gardenias para ti, con ellas quiero decir te quiero, mi vida, te adoro, mi vida. Ponle toda tu atención, porque son tu corazón. Isto é todo por hoxe no noso programa O Xardín da Memoria. Grazas por escoitarnos e esperamos que vos gustase. E recordade, compartide tempo cos vosos avós e avoas. Coidadeos e escoitade con eles música, moita música. Halebe, sama halberende bakına, bakına la takhamon sidara.